Bos días. Cando Pondal escribiu aquelo de Esperta do teu sono, fogar de Breogán, non sei se estaría inconscientemente pensando en min, porque polas mañás cóstame moitísimo espertar do meu sono. Confío en que vos me axudedes a espertar definitivamente. Teño un biorritmo vesperal e menos mal que en vez de Aurora, é menos mal que a miña compañera se chama Aurora, porque me pode axudar bastante. Mirade, acabamos de tomar un café aí na Praza do Concello e estaba toda a mafia do Partido Podre. O núcleo máis podre de todo o Partido Podre está precisamente na Diputación de Ourense. É unha infamia, é unha vergoña nacional, é unha vergoña para todo o pobo galego que personaxes que cheran que apestan como eses aínda non esteñan inhabilitados de por vida para exercer a política. Se houvese xustiza, se houvese unhas regras que se aplicasen en base aos principios constitucionais que hoxe prácticamente están abolidos, porque é unha Constitución que nos pasa sempre por os fuciños, pero que o Partido Popular na última legislatura validou de contido, especialmente no título primeiro, que é o que trata dos dereitos e as obrigas dos cidadáns, convertíndonos en súditos. Se iso estuvese realmente vixente, e se as maiorías nas Cortes e as maiorías no Parlamento de Galiza legislasen e investisen gobernos que gobernasen para a maioría social, cheirentos así non podían estar ni siquiera presentes na política, nin poderían andar por unha praza porque os correrían a cantazos. E nós temos que tomar en conta eso para metafóricamente correlos a cantazos, pero cos votos. Non somos a infantería cívica, aquelo que os revolucionarios franceses crearon, que era o exército dos cidadáns, para que non fosen exércitos mercenarios dos poderes despóticos, que eran desalmados e que mataban por diñeiro. A obriga aos cidadáns de defender a súa nación, o seu país, a súa xente. Chamábase Garda Nacional. En principio estaba pensado só para defender a xente. E nós somos a infantería desa Garda Nacional, pero que utilizamos simplemente a voz, a palabra e o voto. En condicións adversas, porque eles marcan a regra de xogo, fannos xogar sempre no territorio do adversario, convocan cando lle espeta, e cando non están electos como goberno en funcións que están no nivel de Estado, di que ni siquiera teñen o descaro de dicir que non teñen ni siquiera que comparecer ante as Cortes. Ou seña, a Soraya Santa María esta, Sáez, ou como se chame, que seica sabe de dereito, dixo aínda Antonte que non tiña que obedecer polo escándalo do Soria, nin o ministro, porque un goberno en funcións non ten por que dar contas aos portos. Por tanto, está dicindo que están exercendo unha ditadura. E exerceron dende que chegaron ao poder hai 4 anos e medio, vai para 5. Exerceron utilizando unha maioría absoluta como partido único. Hai 80 anos, máis ou menos, nos anos 30, nun contexto de crise social e económica análogo ao que estamos padecendo agora en todo o mundo, e moi especialmente na periferia do sistema, por tanto, na Europa Sur e dentro da Península Ibérica, nesta periferia, nesta especie de colonia interior que somos Galiza, e se nos vai. Pois nesa época foi o ascenso dos fascismos explícitos. Agora estamos padecendo o ascenso dos fascismos disfrazados. E os nazis nunca se recordan unha cousa, con Hitler á cabeza. Chegaron ao poder por sufragio universal. Non foi un golpe de Estado. Foi a demagoxia, o control dos medios, o infundio sistemático, a descalificación da xente de ben, a que permitiu que nun contexto de pobreza, de paro e de miseria, ese partido gañase eleccións. Temos que ter isto en conta porque nós temos que utilizar a nosa forza, que é a palabra, a persuasión, a convicción, frente a auténticas divisións Panzer. As divisións Panzer que están na burburinta mediática, as divisións Panzer que está na fábrica de estupefaciente que está instalada no poder central do Estado e tamén no poder de San Caetano.
ese poder exercido contra todas e todos nós. E, por lo tanto, este é un combate político, pero que ten como núcleo un combate ético e moral. Temos a un disque presidente da Xunta que se chama Núñez, verdad? Naceu nos Peares. Sabedes moito mellor que a min que os Peares están na confluencia do Silcomiño e, además, parece que está xusto nun recanto onde confluen 3 provincias. Por lo menos Lugo e Ourense, sí, verdad? Eu coido que esa é a razón porque ele non sabe onde é. Núñez non é Núñez Feijóo, Núñez é Núñez dos Peares. Ou, se me permitides corrixir este lapsus que acabo de ter, en Núñez de los Peares. Como Paco Vázquez e Vasco Vázquez de La Coruña. É unha persona absolutamente indecente, unha persona desalmada, alguén que tendo as responsabilidades que teñen ele a nivel de Estado, coas vítimas da catástrofe de Angrois, dun ferrocarril, que foi unha mentira que puñan alta velocidade cando non era alta velocidade, que non estaban as señalizacións adecuadas, que buscaron un chivo expiatorio que se chamaba un maquinista, que era simplemente un profesional que pudo ter un despiste. Esa xente que non atendeu para nada os dereitos dos familiares das vítimas mortais que sobreviviron, que se negou sistemáticamente no Parlamento de Galicia a nosas peticións de toda a oposición de constituir unha comisión de investigación, que deixaron a investigación os mesmos que eran responsables políticos da catástrofe, que aínda na víspera das eleccións á presidencia do Congreso, despois das últimas eleccións ás Cortes, Ana Pastor, aínda ministra en funcións desa materia, deixou plantada a comisión de afectados e agora fan funerais polas vítimas agora do Porriño e teñen a jeta impresionante de decir Feijóo que agora o que hai que facer é que os feridos se curen canto antes, con unha sanidade que eles están desmantelando paso a paso. Eso é delincuencia. Cando están no poder xente que carece absolutamente de escrúpulos, xente que carece absolutamente de alma, que se comporta como auténticos androides, o que temos que facer os cidadáns é exercer como os cidadáns para unha batalla que é unha batalla ética e moral antes que política. Eles son os que apostan polas características, os ingredientes máis ruíns da condición humana que hai. Nós somos os que apostamos pola honestidade da xente, pola xente de ben, pola súa honradez, pola súa dignidade. Eles apostan por exercer o poder sin ter en conta para nada o dereito democrático a exercer a soberanía, tanto nacional como individual. Eles compórtanse como auténticos dictadores. E nós organizamos en Marea a partir de artellar e enfiar toda unha pluralidade diversa da xente que se sentía desasistida aos partidos convencionais para dotarnos dunha ferramenta que agora ten que chegar o 25 de setembro a termos a maioría no Parlamento de Galicia, a sermos alternativa de goberno, a desplazar, a votar, a escorrentar como ratos do flautista de Amelín a toda esta mafia de San Caetano e da Xunta de Galiza. E por eso, que mellor que ter como candidato á presidencia da Xunta de Galicia e a liderar esa maioría parlamentaria a un magistrado honesto e incorruptible que practicou a xusticia nas súas sentencias contra o poder despótico, que anulou decisións absolutamente inxustas. Como non se vai votar a quen xa loitou polos cidadáns na magistratura, no lugar de algúns que fan macarradas tales como aconteceu coa muller esa enganada, estafada, en rigor, violada por el Baltar, hijo, e que por riba parece que era quen lle correspondía a carga da proba. Por lo tanto, temos que ter en conta que a nosa loita é infantería frente ás divisións Panzers, frente á aviación de guerra, frente á artillería todo o poder, pero que esa infantería gañou nas mareas municipais e vai volver gañar agora da man liderada por Luís Villares, o magistrado en excedencia que sempre fixe sentencias pensando en que a xustiza está por riba dos enguedellos das leis. Esta é a miña mensaxe. Paso a palabra
ao mellor alcalde de Galicia. O alcalde que está na montaña, o alcalde que está reorganizando e rexenerando o monte, o alcalde que está leva organizando a recolleita da castaña para que non sexa vendida a 4 pedras, e autoorganizar os labregos para que efectivamente non sexan unha especie en vías de extinción como pretende Núñez, Frijol e compañía. Ese home é o que vai suceder agora aquí no uso da palabra, e eu pido un aplauso para él. E volverémonos ver en Dorenos o 25 e o 26 faremos festa grande, porque isto vai continuar despois para construir a ferramenta definitiva e estable que faga realmente a ruptura con todo este réxime corrupto. Pero primeiro temos que chegar ao Parlamento e á Xunta de Galicia, nada máis.